Xa estamos aquí de volta, 11 minuto da noite. Hoxe temos un programa moi especial, moi especial, te van pasar cousas extraordinarias aquí. Hoxe, atención, porque veñen a pintar a mona. Boas noites. Gracias. Empezan as sorpresas. Entón, tú cando vas, se te vistes así para salir na televisión, cando vas comprar o pan, claro, quer dizer, cando vas polo pan, que pos? De verdad. Eu que sei, veño, podome poñer serio? No. Veño a denunciar esa miña cámara. Ok, esa. Eu que sei, isto non está ensaiado. Veño a denunciar unha denuncia, Unha denuncia, Sei como se dices, doutor, ao acabar de comer, quedo sin apetito. Mira. Veño, no, é serio, é serio. A semana pasada... Sí, está. A semana pasada fun víctima dun caso de burla... Víctima del desamor. Roberto. É que é serio. Fun víctima de burla laboral. No. Sí, sí. Xa sei por onde vas. Sí, fun víctima dunha broma... A semana pasada estabas de aniversario, estabas de cumpleaños, e fixamos unha broma. Unha broma. Bueno, hai un vídeo que a xente pode velo. Pinchadesme o vídeo, por favor. Veña, vamos a ver o vídeo, veña. El estuvo de aniversario. Entón vamos a facer que lle damos unha sorpresa. E entra en videoconferencia desde Miami un tipo que non sabe nin quen. Desde Miami. Moi boas noites, bons días en Miami. Non canta con Wisin, non é Wisin. Il Yandel. É do mundo do urbano. É exactamente de Arteixo e chamas Iván e era unha broma. Bueno, non se fai. Expliqueino a semana pasada. Como Roy, aparte de tonta, moi boa persona, nos dixemos, se lle aparece alguén na pantalla e ele non sabe quen é, ele vai calar a boca e vai tirar pa diante, e tirou pa diante, chamáballe tío. É verdad, chamaba de tío todo o rato. E era un rapaz, é verdad? Un rapaz de... bueno... E resulta que é un chaval que cantou moitos anos nas orquestas, pero que eu son moi malo para as caras. E constame que ti tamén, eres incluso peor. Entón, tomeime unha pequena licencia, perdón, é que eu sei un pouco loco todo. Iván, Mike... Que era a persona que salía. Sí, esa persona está hoxe entre o público, de todos nós, tomeime esta licencia, e quero que intentes a ver se eres tan agudo. Home, era moi característico. Pois a ver se o encontras, está por aquí, douche un tempo, estamos en directo. Isto está supervisado co equipo directivo, o sea, o equipo... Quer decir, que non é... Tómate tu tempo, estamos en directo. Pero está no público. Está entre nós, sí. Está entre nós, no. Está entre nós, no. Está no público Sí, ou no? está aquí, está aquí. No, está aquí, no. Sí. Está no público. Bueno, sí. Ti busca. Date prisa que o minuto está caro. Pero está disfrazado. Está disfrazado. Está aquí, e ti... Joder. Busca, pregunta. É que eu son malísimo para as caras, sabes? Claro que eres malísimo para as caras. Aquel da camiseta roja que está ali. Calo, Aquel dali da esquina. non é. Ese, mira, un de camiseta roja que hai. No. Ese. Non é. Tómate tu tempo. Que cabrón, é rencoroso, Ti tranquilo, que estamos en directo. Non o vexo. No, este chaval tampouco. Quen? Este de aquí. O que tengo dito. O que ten as gafas colgadas. No, tampouco. Non eres, non? No. É que eu sei que era calvo, non? A ver, levaba un hat. Sí, pero é que o peor é que eu vino antes por aí. Bicheta. Vale. Non vexo. ¡Que non está! Non está... Bueno, que tomei moitas licencias, hoxe. Non está no público. No público non, pero está aquí. Trouxeno. Encargueime de organizar, coordinei unha
vai baixar por aí, sí. Organicei unha actuación. Coordinei unha coordinación de... Pero ti... Espera. A ti molestan as palabras para falar? Bueno, sí. A ver, que estou... É que non, que levamos toda a tarde. No, é que é verdad. No. Escoita. Levo... Cando ti estabas fora, quedei con el, chamei e dixenlle, buah, imos facer un show, temos uns minutos aí en prime time, o programa máis visto... Pero que show? Como show? No, onde vas? Vou por aquí, vou por aquí. Sí. Pero estou che seguindo, non sei se é o que queres, sí. Coordinei unha actuación que vai cantar Iván, que non é Mike, é Iván. Iván de Arteixo. Creo que é de Arteixo, sí, non? Ou é o apellido? Iván Arteixo, non. Bueno, está aí. Entón, se me das luz verde... Bueno, falei coa subdirectiva do programa. Pero onde está? Quen? Mike. Mike, espera. Esto é historia, creo que é historia do programa, Pero está aí. É que montou, está aquí, sí. A ver, fala con él, sin que se lle vexa, fala con él. Mike. Estoy bien, estoy nervioso? preparado. ¿Quieres agua? No, estoy bien, estoy preparado. Whisky. No. Xa está listo, vale. Pero que vai facer? El vai cantar. Ah, que non o dixen, verdad? Como tipo... claro, é unha actuación para... Claro, vai cantar. Pero el canta. Sí, el é cantante, sí. El é cantante. Sí. Dos mellores. Pero en serio. Como en serio? Pero vai cantar. E a música? A música pon a Aitor. Está todo coordinado, ti relájate e disfruta, A amigo. música é grabada e el canta. A voz en riguroso directo, pero é un show. Non é unha actuación, é un show. El onde vive? Espera. Onde vives? En Arteixo. El vive en Arteixo. Pero está aí, de verdad, que fale. Que non sei se está, non escoito. Que fala un pouco. De onde eres? Sí, soy de Arteixo. De Venezuela, pero vivo en Arteixo. É de Arteixo e vive... Sí. É de Venezuela e vai ser un show exclusivo e único. Vale. Vamos a facer unha cousa. Cando, sí. Dille que veña para a semana. No, é que xa... No. Espera. Roy, que veña para a semana e fai o tema con unha banda, ca banda. Di Robert se pode... O sea, que pagamos o taxi e tal, pero que se podes vir para a semana mellor ou non? No, para la semana no voy. Ten que ser hoxe. Bueno, vai cantar un tema espectacular. Vale, son cancións del. Joder, Roy! Está! Espera, que xa está. Pero que faime todas as preguntas dunha vez, joder. Es repertorio propio. De un artista. É dun artista, unha cover. Vale. De quen? Elvis Crespo. Elvis Crespo. Vale, venga, pues... Entón, Preséntalo ti. Sí, podo. Espera. Venga, dale. Con todos vostedes... El ensayou pola tarde. Pola tarde e noite, sí. Pero ensayou, non? Quen? Ensayou. Se ensayou? Sí. Sí, no, Vale. que isto é... Venga, dalle. Van pasar moitas cousas. Dale para diante. Esa é a cámara. Con todos vostedes, dende Venezuela... Pero non era de Arteixo. Pero é policultural. Vale. É políglota, joder. Con todos vostedes, dende Arteixo... Tu crees que se pode facer unha presentación sí. con brazos cruzados? Con todos vostedes, dende Arteixo... Espera. É que, espera. Como te apellida? Dame. Gali, ya está. Que non se acordaba do nombre. No, que é que non sabía... No, o peor é que é verdade que non te acordabas do nombre. No, non me Iván, pero apellido. Pero ten nombre artístico. Pero me fagas volver, tío. Pero ten nombre artístico. Iván, tes nombre artístico. Iván. Sí, el papá de los helados. Bueno,
Con todos vostedes, dende Arteixo para o mundo, Iván Gámez. Algo en tu cara me fascina, algo en tu cara me da vida. Algo en tu cara me fascina, algo en tu cara me da vida. En tu cara veo cosas que no dejo de mirar. Tu sonrisa dulce y tierna, no dejo de imaginar. No dejes de sonreírme, te lo pido por favor, que esa sonrisa hermosa es la que quiero yo. Algo en tu cara me fascina, algo en tu cara me da vida. Algo en tu cara... Pero. Ah, que vaya, que non... En tu cara veo cosas que no dejo de mirar. Tu sonrisa dulce y tierna, no dejo de imaginar. No dejes de sonreírme, te lo pido por favor, que esa sonrisa hermosa es la que quiero yo. Espera, Robert. No, espera. É que non... Iván, bienvenido, ¿qué tal? Buenas noches, Ven por aquí, bienvenido, ven por Roberto. aquí. Que non era o que pactamos, pero bueno. ¿Qué tal, No Iván? habíamos pactado eso, ¿no? ¿Qué tal? Muy ¿Cómo buenas estás? noches, Roberto. No sabía que eres de orquesta de toda la vida. Sí, toda la vida. ¿De qué orquestas? Últimamente estuve en Grupo Calima. Grupo 3.0. Calima, Grupo Calima. Grupo Calima 3.0, pero ya eso finalizó y ahora tengo una ¡Nueva primicia. era! Tengo una primicia nueva donde formaré parte de un grupazo que se va a llamar La Leyenda Iván Gámez. Lo nuevo. Xa está, nada. Que para convencelo, bueno, que cortaches a actuación, porque ahora xusto viña o tema do baile e tal. Bueno, prometiñe unha entrevista, pero non sei se podes... Que hai viga, Ten moita... No, deixámoslo. Por mí estaría, xa, perfecto. E ahora que o vacile que vai ser, que el non é o da semana pasada, non? Sí, é Sí, máis. eres Iván, non? Da semana. Gámez, sí. Iván. Sí, sí. Se eche moi ben a semana pasada, un aplauso para máis. Era lo que me había prometido una entrevista, ¿no? Sí, dicenlle unha entrevista, pero bueno. A ver, que tal? Todo bien, todo Que bien. guai. Pois perfecto. marchamos, vale, deixamos Contento. Bueno, así... Tes algún proxecto en mente? No, el proyecto de mente es La Leyenda Iván Gámez. Qué bueno. Lo nuevo. Pues con eso yo creo que estamos, ¿no? Un aplauso para Roy Méndez. Iván. Bueno. Digo, que digo? Convidadas, non? Que están, o que? Ou vamos a Richard Gere, non? Le vamos xa... Bueno, toda esta temporada le estamos pelexando porque veñan aquí ao plató de Land Rover Richard Gere e Alejandra Silva, a súa muller, que todo o mundo sabe que é de Oleiros, non? E veñen con frecuencia aquí a Galicia e, bueno, existe a posibilidade de que podan vir un día destos a Land Rover. Estamos pedindo axuda a vos, a xente, a audiencia, porque pode haber xente que o conozca, sobre todo a ela, a Alejandra, que o conozca, veciñas, amigas, amigos, e estamos pedindo axuda á audiencia. Están chegando WhatsApps, a este número de WhatsApp, 669-080-098, que nos están, de verdade, sendo de moita axuda para conseguir que veña Alejandra e Richard Gere. Por exemplo, algo que eu creo que é un cambio de rumbo claro en conseguir que veñan, é este mensaje que nos chegou, mirad. Eu vou vos dicir unha cousa, que Richard Gere anda cunha rapaza galega. E logo eu que anda cunha rapaza galega. É como ter tos e rascar os collos. É o mesmo. Non hai. Nos pensamos, Richard Gere é unha estrella de Hollywood, pero non deixa de ser unha persona de unha certa idade, onde o podemos localizar falando ca farmacéutica. Chega unha edad que cando tes unha edad xa a farmacéutica conócete polo nombre, eso que xa tes unha edad. E hoy vamos a saludar en riguroso directo a farmacéutica de Oleiros,
Olaya, moi boa noite, Olaya. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal, Roberto? Moi boa noite. Hola. Olaya de Oleiros. Olaya de Oleiros, sí. Olaya de Oleiros. Sí, sí, sí. Casualidade, Olaya de Oleiros. Non é casualidade, é falta de imaginación dos guionistas. Xa. Que si fora farmacéutica de Bertamirán sería Berta de Bertamirán. Xa. Pode ser. Sí. E Olaya, coñece entón a Richard Gere? Sí, sí, coñezco en persoa. Coñezco en persoa. En persoa non se di, Ah, no? No. Eu unha vez estuve nunha boda dunha amiga ás 3 da mañá ou 5 da mañá, pode ser, fun á barra e díxome un camarero: «Hombre, Roberto Vilar, que ganas tiña de conocerte en persona». Miroume pa a cara e dixo: «Vexo que chego tarde». En persona, non. Que pasoume nunha boda a mí. Que ben. De quen era a boda? Era de... non se vai dar cuenta, Eva Iglesias. Conócea? En persona no. Ah. En carne e oso? En carne e oso sí, porque sempre que a vin foi nas festas da Guadalupe de Rianxo e xa non era persona tampouco. Xa. Eso escoitei. Vale, Richard Gere. Coñece en persona, coñece en carne e oso, xa o veo, xa falou con el. Sí, Richard ven moito pola farmacia e, bueno, temos moitísima confianza, o típico, no? Bos días, Richard, chao, Richard, e, bueno... Xa hai confianza con el, non? Iso quer dicir que está jodido, tío, non? Que vai moita farmacia. Bueno, a ver, é que eu xa sabía del antes, Ah, bueno, pues eso de velo na pantalla grande. Bueno, tampouco é tan grande, teño unha televisión de 18 pulgadas ou así, porque que si non parece que me papa galloso, sabes? E Richard Gere vai moito pola farmacia? O sea, non ten boa salud? O sea, vai moito pola farmacia? No, Richard está como un roble, Non entendo, entón. A ver, está como un roble, pero bueno, él leva pastillas Pa por colesterol. Pa que? Por colesterol, para as varices, sobres para o reflujo tamén leva, para o estreñimiento ten levado tamén. Que leva para o estreñimiento? Que leva para o estreñimiento? Enemas. Enemas. Bianal. Bueno, tampouco ten que dar tantos detalles porque creo que a farmacéutica non pode revelar cousas dos clientes, non? Hai unha cláusula de confidencialidade. Bueno, efectivamente, pero que estamos falando de actores de Hollywood que veñen vivir aquí a Galicia, comprenderás que a confidencialidade, bueno... Non hai ninguna, non? Queda... Vale. Entón, se leva tanto medicamento, tampouco que esteña tan ben, non? Tampouco que esteña como un roble, non? A ver, é actor, pero non deixa de ser un jubilado, non sei se me explico. Sí. Entón, por que dixo que estaba tan ben, que estaba como un roble? Porque no que máis gasta en preservativos. Ah, mira. E... Sí. E chama a atención... Non digo que gasto en preservativo, hai xente que os usa unha vez nada máis, Entonces, No, pero é que el gasta moitísimo en preservativos e chamame a atención que nunca me levou ningunha Viagra. A mí tampouco hai que meterse con el, que acórdese que queremos que veña ao programa, No, pero isto sabe todo o mundo no pueblo, Sí. De feito, as señoras, bueno, hai unha revolución. Quero que vexas a estas dúas veciñas de Oleiros por irlle, como se peleaban por irlle limpar a casa a Richard Gere. Mira aí. A ver, a velas. Aí estés, Sí. Finuca e Lola, daqui de Oleiros. Cantadoras. Mire, Olaya. Ahora estou vendo a súa farmacia aí de fondo. Sí. Na farmacia venden gafas. Sí. Pero é raro, porque as gafas véndense nas ópticas, non? Como vende gafas na farmacia. Home, venden os chinos, nada, imos vender nós. Gracias, mira. Gracias. Chao. Vale, ahora sí digo os invitados ou non? Se temos invitados moi especiales, seguro que recordan, bueno, hai pouco que nos deixaba a grandísima, bueno, máis grande primatóloga da historia, Jane Goodall, 1 de outubro nos deixaba e, bueno, todo o mundo recorda esta muller, estas imaxes dela cos gorilas, e enteramos esta semana que hai unha rapaza de Ferrol que, bueno, que non sei se dicirlo así, a ela igual non lle gusta, pero é un pouco como a súa sucesora. Normalmente traballa en África, pero está aquí e vai estar hoxe aquí, no plató de Land Rover, a veterinaria de Ferrol, Rebeca Atencia.